No. No. A ver, algunhas veces sacámonos. Amelia, algúns días abre o grifo e lava moito as mans. E así se gasta agua. Como se gasta agua? Eu creo que algunhas veces falla o grifo e que ten pouca auga o río. Ou que non chupo ben o tubo. A ti que crees, Alex? Eu que non. Non, mira, o cero quenta vai para baixo e a nube sube. A auga doce acabaría esgotándose se o propio planeta non tivese desenvolvido un mecanismo natural para transformala e reciclala. É o que coñecemos como o ciclo da auga, un sistema completo de movemento, intercambio e almacenamento de auga na Terra. Un ciclo continuo, sen comezo nin fin, no que a auga vai pasando da superficie terrestre á atmosfera, transformándose nos seus diferentes estados, e no que a gravidade e a enerxía solar actúan como forzas motrices. 2/3 partes do corpo humano están compostas de auga, e o mesmo ocorre coas plantas. Así que todos os seres vivos formamos parte activa do ciclo e dependemos del. O ciclo hidrolóxico pode comezar nun río ou nun lago, pero o 70% da superficie terrestre está coberta polos océanos. Aquí ten lugar un fenómeno a gran escala. A evaporación prodúcese cando a luz do sol quenta as gotas máis próximas á superficie e as transforma en vapor d'auga que ascende á atmosfera. É un proceso de depuración natural, xa que as sales e outros materiais en suspensión quedan abandonados na superficie. O 90% do vapor d'auga que hai na atmosfera provén da evaporación. O outro 10% débese a un fenómeno diferente. Durante a transpiración, as plantas absorben auga a través das súas raíces e a levan ata uns pequenos poros que se atopan na parte inferior das follas. Alí a transforman en vapor que tamén liberan á atmosfera. En realidade, as plantas absorben moita máis auga da que precisan e acaban liberando a maior parte dela. En todo momento, o ceo está cheo de auga evaporada que ascende coas masas de aire ata as capas superiores da atmosfera. Pero aí vai máis frío, de xeito que o vapor sofre un proceso de condensación, volve a transformarse en líquido. As nubes son grandes masas de auga en forma de vapor e de gotas xa condensadas, ás que se unen diminutas partículas de sales, po e fume. Cando esas gotas son máis grandes e pesadas, prodúcese a precipitación. Volven á terra en forma de choiva, pedrazo ou neve. Poden pasar da orde de 10 días desde que unha gota de auga se evapora ata que volve a caer á superficie terrestre. Pode que a gota caia sobre o mesmo mar do que saiu e volva a evaporarse, ou pode que caia sobre a terra e sexa absorbida por unha planta que a volverá a transpirar cara á atmosfera. Grazas a este ciclo perfecto, outras gotas escorregarán pola terra e formarán os ríos, ou se filtrarán no chan e se unirán a outros millóns de gotas baixo o solo, formando un acuífero.